Penedos, altos penedos, do corpiño vixiante, xores como meu amor, tristes, barunos e agrados. Cantas veces, dende o curuto en que estades, sufríchedes impasibles o furor dos temporales. Nin os ventos que arrincaron, durillas queixas aos mares, nin as furias mendoñentas das frecuentes tempestades. De movervos unha vez, penedos imperturbables, de movervos unha vez foron ata hoxe capaces. Que sodes altos penedos, Do corpiño vixiante, o mesmo que o meu amor, tristes, barudos e agrados. Traje mío, nunca te podré vestir, que a la mar no me dejan ir. Nunca me verás, ciudad, con mi traje marinero, guardado está en el ropero, ni me lo dejan probar. Mi madre me lo ha encerrado, para que no vaya al mar. De Rafael Alberti. Floretiña do vento, vas moi mollada esta noite. Foron as choivas do medo ou as pinguiñas da fonte. Volvoretiña salada, volvoretiña sedosa, volvoretiña asustada, alcardareite na porta. Unha barquinha dourada, navegaba por a barquiña despistada, lonxe, moi lonxe do mar, foi a topar o seu berce nas manciñas dun rapaz. Gimiendo por ver el mar, un marinerito en tierra hizo al aire este lamento. Ay, mi blusa marinera, siempre me la inflaba el viento al divisar la escollera. Meniña gaiteira, has de cantar que morro de pena. Canta, meniña, na beira da fonte, canta, dareiche boliños do pote. Canta, meniña, con brando compás, dareiche unha proia da pedra do lar. Papiñas con leite, tamén che darei, sopiña con viño, torresas con mel. A rosa. Na miña casa hai unha rosa, da cor vermella maravillosa. Está no xardín, preto dun carabel, e a súa fermosura non esquece ninguén. O seu talo É moi fermoso, con moitas follas, pero xeitoso. ¿Por qué me trajiste, padre, a la ciudad? ¿Por qué me desintegraste? En sueños, la marejada me tira del corazón. Se lo quisiera llevar. Padre, ¿por qué me trajiste acá?